Hoxe, 25 de novembro, Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres, é unha data histórica e colectiva na que participamos tamén os colexios, para lembrar a nosa responsabilidade e actuar como motor de cambio e transformación cara a unha sociedade máis xusta e libre de violencia. Por iso reunímonos aquí, para alzar as nosas voces nun acto de solidariedade e compromiso. O 25 de novembro é un día que nos convida a reflexionar, a aprender e, sobre todo, a actuar. É un día no que lembramos a todas as mulleres que sufriron violencia, aqueles que perderon a vida e as que ainda loitan pola súa dignidade e dereitos. A violencia de xénero non é só un problema que afecta a unhas poucas. É un desafío que compete a todas as persoas. Nas nosas aulas, nas nosas casas e na nosa sociedade debemos construir unha contorna onde o respecto, a igualdade e a empatía sexan os pilares das nosas relacións. Por iso, hoxe, facemos un chamamento á educación. Creemos no poder da educación transformadora. A ignorancia é un dos principais obstáculos para a eliminación da violencia de xénero. Aprendemos sobre a igualdade de xénero, sobre o respeto e sobre como as nosas accións poden marcar a diferenza. Cada un de nós ten o poder de ser un axente de cambio. Facemos un chamamento á empatía. Escoitemos el xulgar e apoyemos a quen foi vítima da violencia. Non se trata só de ser testemunhas, senón de ser aliados. Cada palabra de alento, cada xesto de apoio conta. Facemos un chamamento á prevención. Falemos abertamente sobre a violencia de xénero. Rompamos o silencio e os tabús. A prevención comeza coa información e sensibilización. Non podemos permitir que a ignorancia perpetúe o ciclo da violencia. Facemos un chamamento á acción. Non sexamos indiferentes ante as situacións de violencia ou acoso. Se vemos algo, falemos. Se escoitamos algo, actuemos. A inacción é complicidade. Xuntos podemos crear unha contorna segura para todas. Facemos un chamamento á solidaridade. Unámonos nesta loita. A violencia de xénero non ten fronteiras e a nosa resposta tampouco debería telas. Sexamos unha comunidade que se apoia mutuamente, que se levanta ante a injustiza e que defende os dereitos de todas e todos. Hoxe alzamos as nosas voces non só para lembrar, senón para comprometernos a construir un futuro onde esta violencia sexa só un triste recordo do pasado. Un futuro onde cada persoa, sen importar a súa condición, poida vivir segura e libre. Por último, lembramos as mulleres que sufriron e aqueles que perderon a vida por mor da violencia. A súa memoria impúlsanos a seguir loitando por un mundo máis xusto e seguro para todos. A comunidade educativa do CP e as Mirandas dicimos non á violencia de xénero.
que